Boas noites, Amoura Vella, boas noites aos que ides chegando. Pois nada, un xoves máis, aquí estamos. Hoxe prometimos que íbamos a falar de mitos menstruais, pero en positivo, así que estiven por aí recabando un pouco de datos que teño dispersos por diferentes libros e diferentes anotacións. Boas noites, Tais. Eh, E bueno, pois sen máis, non teño PowerPoint, nin teño nada non moi preparado e os apuntes nunha libreta así, así que é como a libreta de Iker Jiménez, pero en verde. Igual si que ao final douvos un pouco a tabarra cotao, porque teño por aquí un libro de Catherine Despo que, bueno, tamén merece a pena falar un pouco de. Entonces, pois podemos ir comezando, non? É que foi unha semana intensa en redes, verdade? Informativamente. Veña con ganas de decir outras cousas, pero non vou facer, que hai que despexarse. O problema que teño coas notas é que collín todo así ao chou, non? Pero bueno. Vos podedes participar, ides poñendo comentarios, podedes mandar cousas que vos apetezan, aquí estamos abertos a todo. Bueno, non é sorpresa para ninguén de que na antigüidade, o que se sabe polos tratados médicos e por señores como Aristóteles, Galeno e Plinio, é que, bueno, a menstruación era considerada como unha emanación de fluidos nocivos de carácter melancólico, segundo a teoría dos humores. Aquí, na medicina grega, uns din que a muller é un corpo quente e húmido, entonces o exceso de humidade se elimina a través da menstruación, e outros como Galeno, creo que Galeno, considera a muller fría e húmida ou seca e fría ou algo así, o sea, non se poñían eles de acordo, por iso o sistema ese de clasificación de que se algo é húmido ou é cálido ou non sei que, non lles iba moi ben. E bueno, dentro de todos eses mitos, Tais, podes saltar, pero logo xa empezas. Sácalo e xa está. Sacalo todo e xa, di. Bueno, bueno, dentro destes mitos, pois, digamos que así, unha idea xeral e global é que o sangue menstrual é un potente veleno ou un potente tóxico. Isto non é raro, o de considerar o sangue de certos animais e de certas persoas tóxicas. Por exemplo, o sangue dos loiros, dos que teñen o pelo vermello, tamén é tóxico. E o sangue dos leprosos, pero bueno, claro, a lepra xa sabemos que é unha enfermidade contagiosa, aí non nos sorprende o de que se considere así o seu sangue, pero, por exemplo, eso, o sangue dos loiros, pois é tóxico. Pero claro, que os velenos poden ser moi nocivos, pero tamén poden ser moi potentes. Isto é ambivalente. Entonces, na mesma maneira en que o sangue menstrual destrúe cousas, pois tamén pode axudar para unhas outras cousas, non? Entonces, iso era do que eu pretendía falar, pero sempre hai que facer a pequeniña introducción, non? Por poñernos en contexto. Porque a vez non estades fartas de que sempre nos conten os mitos malos, sempre nos contan as cousas malas, as terribles, pero as boas non. Entón, a min pareceme mal, estou indignada, porque despois están por aí as divulgadoras van contando por aí que sempre se fala en negativo, que os señores nunca falaron en positivo de certas cousas, e non é verdade, non é verdade, nos tratados temos de todo. Por certo, tamén estiven mirando o Trótula, que é o Tratado Médico de Trótula de Salerno. Bueno, sabedes que a autoría estivo
estivo en dúbidas, ahora parece ser que sí, que se ven a corroborar que o escribiu Trótula de Salerno, pero foi un tratado médico sobre asuntos femininos bastante extendido en Europa na Idade Moderna, e aí a Trótula di especificamente que o vulgo que entre o pobo a menstruación chámase flores. E que igual que unha árbore sen flor non dá froito, pois unha muller sen flor non dá froito, non? Entón, parecíame bonito de comentar esta asociación que se perdeu ou que se difuminou, non? Porque a flor da muller hoxe en día entenderíamolo por outra cousa. Entonces, bueno, houve un tempo no que flor era a menstruación. Ditais que a menstruación é o sangue dos loiros, este no mesmo apartado, coa xente leprosa e indignante. Sí, e a sangue dos touros tamén é tóxica. Hai varios tipos de animais que teñen sangue tóxica, por se vos interesa. Teño por aquí este artigo, se o queréis buscar, senón tamén vos lo podo mandar. Está en francés, iso sí. Está en francés e en latín, e non está traducido ao latín, o sea que esa é a cousa mala do artigo este, porque o latín pouco é mal. Pero bueno, o tratado é Le Poisson et le sang dans les cultures médiévales de Frank Collard. Bueno, di, por exemplo, a ver se teño por aquí. Bueno, o sangue como veleno, toxicidade da sangue humana, toxicidade do sangue animal, e bueno, pois, por exemplo, o sangue do home colérico. Os homes coléricos, é dicir, que teñen isto é no sistema humoral, entón, se un home colérico, pois sería aquel que parece de os coléricos son os que teñen moito humor sanguíneo, non? Creo que sí. Pois tamén é tóxico. Entón, apartade vos coléricos, podemos facer o chiste. Bueno, sangre menstrual, sangue de home loiro e colérico, claro que aí xa se mesturas loiro e colérico, sangue por exemplo, do touro, non? Se ve que recolle varios fragmentos que veñen todos a falar dos mesmos sangues, é verdade? Bueno, en fin, este artigo está bastante. Eu pensaba que tiña máis animais, pero creo que non. De iso ven o da flor da muller, nun aspecto de o sexo para encintar. Sacoulle a flor porque a encinta. Sí, tamén o pensei, pero non vin a ninguén que respaldara esta teoría. Entón tamén pode ser que sexan dúas cousas diferentes, porque non sempre que colle a flor, non sempre que colle a flor a encintas, non? E a máis flor como virxinidade tamén se entende. Por exemplo, o romance da Rosa sempre se entendeu que era coller a rosa como coller a virxinidade, pero tamén pode ser coller a rosa como coller o froito do amor. Non está claro. Pero bueno, podería ser, é bastante plausible. Hai teorías antropolóxicas por aí flotando no aire, moito máis enrebuscadas que isto. Danlle máis viravoltas e buscanlle máis tal que isto. Entón, isto pode ser plausible, sí. Entón, por onde iba eu? Bueno, xa vos contei toxicidade sanguíneas e todo iso. Despois hai que ter en conta que o sangue tamén é un fluido vital ao que sempre se lle atribuíu ser o fluido no que reside a vida e prácticamente reside a alma. Steiner decía, no tratado sobre a sangue que ten, utilizaba unha metáfora que me pareceu bastante interesante, que é a de o sangue é o corpo líquido, non? Entonces, ten a potencia, a vitalidade e é case
sería como o dobre líquido da persoa, xa que tamén estivestedes comigo no directo sobre o doble na Lobeira, e iso non o dixen, dígolle aquí, non pasa nada. Esta idea do dobre líquido onde reside a nosa vitalidade. Polo tanto, o sangue vais empregar moito tamén como materia que liga con outra persoa, non? Non vamos a explorar tampouco o da o da idea do linaxe familiar a través do sangue e todo iso, pero é dende logo ben interesante ver pois toda a simboloxía do sangue en todas as culturas, non? Esta idea de ligazón. E tanto hai unha ligazón natural que se dá por filiación como se poden establecer vínculos artificiais a través do sangue entre persoas que non teñen un vínculo familiar, non? O sea, a maxia sería a arte de crear ese vínculo de maneira artificial. Entón, algún tratadista di, por exemplo, Barthélemy Langlais, nun tratado do século XIII, escribe que se che dan a beber unha brebaxe que conteña sangue menstrual, pois un pode volverse tolo, por exemplo, e poñerse moi mal. Afecta sobre todo a cabeza, o estado mental, e, bueno, a cura sería beber un pó de margarita, non especifica que tipo de margarita en concreto, ou comer unha serpe preparada de certa maneira. Había que cocela ou non sei que historia, non dá moita explicación. Entón, esa sería a cura. Entón, tamén hai antídotos para esta intoxicación. Hai un ensaio antropolóxico escrito por Thomas Buckley e Alma Gottlieb, se o queredes buscar, que se chama Blood Magic, é dicir, maxia de sangue, The Anthropology of Menstruation, antropoloxía da menstruación, e aí exploran máis ben como se ve a menstruación noutras culturas, como por exemplo en Costa de Marfil ou en Turquía, e aquí sacan esta idea ou veñen a reforzar esta idea de que en todas as culturas non sempre se ve como algo negativo, moitas veces sí, pero tamén ten os seus lados positivos, é ambivalente. Entón, hai que tamén falar das cousas positivas. Que pasa? Que este libro non o teño, vale? E non o puiden consultar só fragmentariamente porque está en Google solo a parte dedicada á Costa de Marfil e creo que non exactamente o fragmento máis interesante de todos. Pero, bueno, que se lle vai facer. E despois hai outro artigo que estiven consultando que se chama Una historia inmanente, elementos simbólicos de la menstruación en las pócimas de amor, un estudio de los procesos judiciales realizados a las mujeres novohispanas. E entonces aquí xa entramos, xa enlazo, se non vos perdistedes, porque igual sí, porque tamén ando así un pouco perdida, perdonadme. Aquí xa entramos nesto de ligar co sangue, porque unha das intencións máis claras destas pócimas de amor que se describen nos procesos xudiciais son precisamente ligaduras ou o que hoxe en día se chaman amarres. Entón, estas pócimas de amor, este artigo é interesante por dúas cousas. Non polas pócimas de amor, que non as describe con exactitude, pero sí porque ven a reforzar a idea de que estas pócimas de amor, estes amarres, esta utilización do sangue menstrual non é algo que saia da maxia indíxena, senón que parece que é traída polos europeos, é de influencia europea. A maioría das enxudicializadas, entrevistadas por a Inquisición neste artigo, son mulatas, negras e escravas non de orixen indíxena, e na súa maioría mulleres que estaban casadas ou tiñan amores con arrieiros, carreteiros e tratantes, é dicir, con os seus esposos pasaban moito tempo fora. Tiñanse que ir lonxe.
iban e volvían. Entón, a idea é que estes filtros amorosos utilizábanos sobre todo para asegurar que ese amor non esmorecera, que non se liaran con outra, que non lles foran infieles e que non foran barrer para fora. Era unha maneira de asegurar máxicamente o amor, pero tamén o sustento da casa. Que non se me vai ao marido por tabaco e que non volva. Unha cousa así. A ver, que decía por aquí tais algo. Estado colérico de RG, non do señor que soco, pero ao revés. Paro, perdón. Como ritual xitano de sacar flores. Sí, pero nas ritual xitano de sacar flores, xa o falamos algunha vez aquí, e non sacan flor, o sea, non porque eu sempre pensei que no pano saía un pouco de mancha sanguínea, pero non sae iso, sae fluxo. Sempre me chamou bastante a atención iso. Pero bueno, non vamos desvelar o misterio dese pano. En fin, dentro deste artigo recóllense unhas cantas testimonios de señoras que fixeron filtros de amores ou que as colleron utilizando certo tipo de maxia. Todas dicen que son suministradoras das ervas indias, indíxenas, pero que logo fan elas os preparados na casa, todo o ritual e todo o que conleva fano elas, simplemente as indíxenas danlles as ervas, porque parece ser que unha das máis empregadas, sobre todo, foi o peyote tamén. Por que? Na maxia latinoamericana, por exemplo, o peyote ou a ayahuasca, tamén se utilizaba para outro tipo de cousas, como, por exemplo, atopar algo que che roubaron ou algo que se perdeu. Entón, a persoa inxire iso e despois confesa onde está agochado o obxecto que se perdeu. Así, bastante curiosa. Non, quero dicir que non só se utilizaron este tipo de sustancias do xeito místico que nos venden, senón que tamén se utilizaron dun xeito un pouco máis banal e máis mundano, vale? A verdade é que nos tratados de maxia, unha das grandes preocupacións parece que era o de perder cousas. A xente perdía cousas continuamente, porque mira que non hai rituais e oracións para atopar cousas perdidas. Isto é increíble. A xente era moi despistada antes. Bueno, por exemplo, unha tal Isabel Guevara escoita dunha tal Bernardina Herrera que sabe que Ángela de Ibarra facía un chocolate para que os homes a quixeran coa auga que usaba despois de lavar as partes vergonzosas e as axilas. Que isto a min recórdame moito a moderna auga de calzón. Buscadio, non vos podes explicar como se fai a auga de calzón, vale? É que eles con retraso, xa, perdón, é que me centrei e non estaba mirando moito o chat, perdón, tais. É máis fácil o cucufato, verdad? Despois sae unha Melchora Núñez, por exemplo, que tiña un tecomate é a cousiña esta que se usa para tomar mate. Pois tiñao con menstruo preparado para ofrecerllo a un home co que tiña tratos de amor. Ao final, ese home non apareceu por ali e nunca llo deu, polo visto, pero tiñao ali totalmente preparado. E unha tal a negra Agustina tiña uns polvos do ben querer que eran unhas pelotiñas que tiñan pelo, que non sei de onde viña ese pelo, non quero sabelo, que debían moerse e mesturar co viño ou coa bebida que a persoa da que se requerían amores iba a beber. Entón, non sei se vistedes Midsommar, pero en Midsommar tamén se fai unha cousa así. Parece que é algo bastante espallado por Europa e eu isto de mesturar o do
O do pelo púbico menstruante coa bebida do teu crush para que te queira e che faga caso, eu isto non o aprendín nos libros nin o aprendín agora. A min isto contoumo miña mai e corroboroumo miña avoa, que non sei de onde aprenderon elas, pero polo visto é como algo que pasa de muller a muller. Non sei como a humanidade segue viva. Es que pon cara de espanto. Entón eu pregúntome, de miña mai e miña avó eran moi raras ou a vos tamén vos contaron isto? Decídeme que sí. Vos como soupéstedes? Non poido ser eu a única. O sea, non poido ser eu a única. Non? A ti non cho contaron? Non é algo que pasa de muller a muller? Eu pensaba que sí. Vaia logo. Por certo, isto que dixen antes do chocolate, o chocolate tamén é un preparado, digo, un dos elementos que máis aparece neste tipo de preparados. Chocolate, igual de aí van esta idea de que é afrodisíaco, porque se empregaría para os filtros amorosos tamén. Non sei como chegou esa idea, pero bueno, aí está. Chocolate e menstruo, cuidadiño. Logo parece que hai un Francisco Hernández, médico de Felipe II, que contaba que entre os indios preparaban unha medicina co sangrado das primíparas, é dicir, das primeirizas, das máis primeirizas. Non se especifica a medicina. Logo, bueno, que tamén hai que distinguir entre o sangrado do parto e o sangrado menstrual. Isto faise bastante distinción. O sangrado menstrual é unha cousa, e o do parto e o puerperio é outro, que parece que non ten as mesmas propiedades. Nunca tan oín de miña nai e de miña avoa, pois que eu non sei de onde o sacaron, entón xa non lles poido preguntar, lamentablemente. A mí parecíame que eran como así como de tradicións, supersticións que se transmiten así como oralmente, que moitas que o sabían, pois parece que non, pero bueno, pois familia rara a miña. Nunca o puxen en práctica, tranquilas. E tranquilos todos. Bueno, o outro día, como estivemos vendo o Ciprianillo ao final do directo, pois hai unha receita no Ciprianillo tamén para facer un filtro amoroso. Entonces aquí vos la trouxen. Bueno, ahora sí, xa non o pasaches. Entonces, primeiro hai que facer a receita que nesta versión do Ciprianillo que eu atopei, porque hai moitas versións, nesta que eu teño, primeiro hai que facer a receita para facerse amar polas mulleres, para despois facer o preparado para facer con home te ame. Entonces, primeiro tomas unha pomba virxe e faslle tragar unha serpe que logo de morta debe ser tostada e reducida a pó. Iso mestúrase con láudano e con iso lavas as mans. Ben? Si, sinto, non é apto para veganos este programa, sinto por vos. Entonces, agora, receita para facerse amar polos homes. Tomas a mestura da que acabo de falar e refregas as mans. Non especifica máis, iso é o que poñía ao principio. Despois, a muller que vai a facer este ritual ten que tomar unha medalla, un alfiler ou calquera obxecto de prata do home que quere que a ame. Con esta peza de plata nunha man, na dereita, ofrécelle unha copa de viño onde disolvera unha cabeza de águia, un dedal de semente de cáñamo, 2 gotas de láudano e 6 gotas de menstruo. Non pasarse, non vos pasedes coa dose, vale? Entón, unha vez que esta persoa beba este potingue,
volverase tolo de amor por ti, sucumbirá aos teus encantos e, bueno, teredes unha relación, torridísima. Agora, se queres renovar este vínculo, podes facelo unha vez ao ano. Unha vez ao ano, para estar tranquiliñas, podes facer iso. Esas serían todas as recomendacións. Vedes que o sangue menstrual, polo visto, é moi importante en todos os preparados que sexan de unión amorosa. É dicir, amarres e ligazóns. Que máis vos tiña eu que contar por aquí? Bueno, como tamén teño por aí a filosofía oculta de Agripa, só teño o libro 1 e o libro 3, fáltame a filosofía oculta 2. No libro 1, por exemplo, vou vos contar primeiro do libro 3, porque é só unha cita. Entón, no capítulo no capítulo 58, que se chama Prácticas exteriores útiles para a expiación, é dicir, para facerse unha limpieza, digamos, enerxética e purificarse, é dicir, expiar o espírito por prácticas externas, fai unha serie de unha recopilación de elementos que se poden facer, pois, por exemplo, queimar oliveira, diferentes cousas, non? E cita, di, entre outros elementos que se poden usar en aspersión, fala Josefo, en Historia de Xerusalén, que a raíz de Baarás, que é da cor do lume e que de noite bota moita luz, non pode coller e que non pode collerse porque sempre escapa das mans, a non ser que se lle boten ouriños de muller con menstruación. Vale, diredes, pero por que? Pero tú crees que existe unha raíz da cor do lume que bota moita luz pola noite e que cando vas coller corre dun lado para outro e que non hai maneira de que se pare? Non sei, non creo que exista tal planta, pero polo que sexa, os ouriños de muller con menstruación fan que se teña quieta. Non sei que planta é, estiven buscando e non sei cal é. Non sei se hai algunha aproximación, algo que se lle poida parecer da que puideran extraer esa idea, ou se simplemente Josefo, Flavio Josefo, inventouse todo, que tamén pode ser. Non me sorprendería que dixera, este capítulo quedou un pouco curto, sabes que? Vou contar isto. Bueno, entonces, en Filosofía Oculta 1 temos un capítulo adicado precisamente á menstruación. En capítulos precedentes, antes dese capítulo, obviamente, explícase un pouquiño que, por exemplo, a lúa é o astro que rexe. O cerebro, os pulmóns, a espiña dorsal, o estómago, a menstruación, os excrementos, o ollo esquerdo e a forza de crecemento, non? Entón, a lúa vinculada á menstruación, que iso xa ven moi de antigo, non me vou meter aí, non me vou meter nese percal. Pero aquí tamén a atopamos. Parece que é unha dos vínculos simbólicos máis claros, máis antigos e máis persistentes da historia occidental, polo menos. E, de feito, aí, nese inicio, di e tamén é da lúa o menstruo coa que os magos efectúan moitas clases de cousas e prodixios ou cousas monstruosas, é dicir, que é útil tanto para cousas moi boas como para cousas moi malas. Só hai que saber para que empregala, non? Entón, entre as cousas negativas, que isto sempre é divertido de ler, di, agria os produtos novos, torna estéril a vide, queima os froitos do xardín, perde o fío das navallas, non sei como, pero perde o fío das navallas, oxida o ferro, empaña os espellos, perde a beleza, fai que
que perda a beleza o marfil e perecen os enxames de abellas. E fai, bueno, non copiei toda a descripción, pero hai unha enumeración bastante longa. Tamén hai unha enumeración longa de cousas boas. E vamos ás cousas boas. Pode curar a febre terciaria e a febre terciana e cuartana, é dicir, a malaria ou paludismo, sempre que se aplique alá dun moureco negro nun brazalete de plata ao enfermo. A plata tamén anda moito por aquí, Outro método de curar estas febres é fregar as plantas dos pés do enfermo e, sobre todo, é moito máis eficaz cando é menstruo de muller que non sabe que está menstruando. Porque, claro, menstruación pode curarcho, pero non é tan fácil como coller os panos e ir frotarlle os pés, sabes? Sempre hai que poñer un elemento que complique un pouco a historia, non? Entonces, sobre todo, é moito máis efectivo cando a muller non sabe que está menstruando. Quitais, Josefa igual utilizou pellote. Deusas da destrucción e deusas da creación. E temos aí un arma e tirámola, mulleres, despertemos. E como non sabemos que estamos a menstruar? Pois non o sei. Pode ser que sexa de menstro en plan de que che baixou e non te decataches no momento. Entonces, aí donde deixaches manchado, esa é a máis potente das sangues para este tipo de cura. Pode ser. Que eu tampouco me explico como pode ser que non saibamos que estamos menstruando. Pero todo se pode dar nesta vida, polo visto. Cura o mal caduco, que eu iba buscalo antes, porque non sei o que é, e non sei se o atoparemos, o que é o mal caduco. Ai, pois sí. Mal caduco. Ah, vale. Mal caduco, non sei eu se será un tipo de epilepsia, pero é que despois máis tarde fala de epilepsia. Bueno, non sei, xa averiguarei. Tamén é boa para a trabadela de can. Se che traba un can, ti ponlle aí un pouco de sangue menstrual e, polo visto, curará moito máis rápido. De feito, tamén di que cura o can rabioso. É curioso porque igual que pode provocar a rabia, tamén a pode curar. É moi curioso. Se tiran as menstruas nas mieses, matan as tiñas, os vermes, os escarabellos, as cantáridas e todo o malo é nocivo. É dicir, que para preservar os cultivos tamén é útil. O caso é que tense que tirar o menstruo antes da saída do sol, porque claro, se o fas durante o día, agóstase todo, e quedas sen colleitas, e sen cereais, e sen nada. Quedas sen nada. Telo que facer pola noite. Entonces, funciona do revés. Es? E tais, entón, existiu un intre no universo onde había homes semeando mulleres a ver se lles baixaba. Espiando. Pois non sei cantas destas prácticas se levaban a cabo, é verdade. Que tan raros son. Tamén é capaz de deter o granizo e os torbellinos, supoño que os tornados se refire a iso, e os raios. Non sei como, porque non especifica a maneira en que se pode parar o granizo, os tornados e os raios, pero pódese. Ten poder de anular os sortilexios cando se aplican nos umbrais das portas, tamén di. O sea, que se pode utilizar nos umbrais das portas
para protexer a casa ou para desenmeigala. A ver, anula os sortilexios, non a protexe, senón que anula o sortilexio que teña ou que ti teñas encima. E pasas o umbral e iso xa quedou aí parado no umbral da porta, me imagino. Así que estamos, é que podemos facer todo co sangue menstrual e nós aquí non, que se facemos talismanes, que se cargando cousas coa lúa, que se mirando o calendario a ver cando é que o planeta está alineado con non sei que para facer non sei que. A resposta era sangue menstrual. Sangue menstrual. Para que existe a farmacéutica? Temos aquí, non o sei. Porras, todas as menstruacións en Valencia. Buah, está sembrada hoxe. E bueno, tamén é útil para crear un amuleto contra as frechas. Débense cocer os panos menstruais con un estómago de cervo, pero non especifica máis. Pero se levas ese potingue de riba, volveste inmune ás frechas. É unha cousa interesantísima, porque isto supoño que hoxe en día hasta funcionaría como paramebala, sabes? Sabedes o que son os paramebala, non? Pois aquí os policías, o Estado gastando en chalecos antibalas, era cuestión de estómago de cervo, un pouco de menstruación e xa está, non? Si, as frechas. Bueno, parece ser tamén, pero isto xa é un tratado do século XIX dun señor que se chama Baltasar de Viguera, que tamén recolle todas as cousas útiles para ai, non me salen as palabras hoxe. Todas as cousas útiles e beneficiosas da menstruación, sospeito que utiliza como fonte a filosofía oculta da gripa, porque dá bastante da lista que dá parecida á de Agripa, pero tamén di que é útil contra as escrófulas, verrugas, contra o ántrax, a gota e o lume sacro. O lume sacro é o ergotismo. Entón, interesante, porque parece isto que é como a panacea. Temos a panacea aí unha vez ao mes e non lle sacamos aplicación. E despois, volvendo á gripa, noutros capítulos o que se chama composición de certas fumigacións adecuadas aos planetas, donde se dá unha composición de perfume para cada planeta, é dicir, de aroma que podes queimar para atraer a influencia dese planeta, pois di no perfume de lúa, que o perfume de lúa máis adecuado é, coidado os vegetarianos agora mesmo, porque tapade os oídos os veganos, cabeza de ra disecada, ollos de touro, semente da durmideira branca, así que imagino que será a Papaver somniferum, mesturada con incienso e alcanfor e unido todo con sangue menstrual ou sangue de pato. Por que a sangue de pato e o sangue menstrual son equivalentes nesta mestura? Non teño nin idea. Non teño nin idea. Eu aquí díxeme, pois vou ter que investigar os patos agora para saber que hai. Porque ten isto razón de ser. Non o sei, non o sei. E ata aquí todas as notas que tiña eu dispersas. Ben, que creo que non vos aprendín nada novo. A Moura Bella seguro que non lle aprendín nada novo. Pero quédame este libro, sí que vos quería falar del, porque, a ver, védelo así, parece pequerrecho, parece un libro pequerrecho. Pois é para volverse tola. Chámase Taoísmo e alquimia femenina de Catherine Despo. E compreino porque eu sabedes que tiña unha dúbida coa alquimia femenina, bueno, co taoísmo. Dicen, igual isto me aclara cousas tamén sobre o taoísmo, non só
referente ao feminino, senón ao taoísmo en xeral, confucianismo e todo iso. Parecía un libro bastante interesante. E sí que é, e é un libro moi denso, e está moi ben, moi interesante, porque fai unha recopilación das escolas taoístas, das correntes taoístas, que lees un capítulo e vas lendo e vas dicindo que claro explica cantos datos dá, canto tal, e chegas ao final do capítulo e dices, puf, é que canto dato, é que son incapaz de reter todo. É libro moi bon. Claro, eu obviamente non sei chinés, non estou posta na bibliografía deste tema, é o primeiro libro que merquei deste tema. E sí que me parece serio e que me parece moi contrastante, incluso hai unha nota ao pé que me chamou moita atención, porque el secreto la... Sempre se aprende algo, se soubese todo sería Deus. Hai unha nota moi ao pé, moi interesante neste libro, bueno, moi interesante, chamoume a atención, porque hai un libro que se chama El secreto de la flor de oro, non? Traducido, comentado por Jung e traducido por un dos seus mellores amigos. El secreto de la flor de oro está extensísimamente difundido e ten moito éxito, moita xente o usa de referencia. E ela aquí non se corta en dicir que a traducción que se fixo e a interpretación do comentario que faga Jung non... A ver, que te vas a esperar. Pero di que tanto a traducción como o comentario desvirtúan o texto e fai que non se entenda o que realmente é El secreto de la flor de oro. Porque non é un libro de taoísmo calquera, é un libro de alquimia taoísta feminina. Eu teño por aí El secreto de la flor de oro, pero non o lín aínda. E agradezo ter atopado esa nota antes de ler ese libro. Das poucas veces que me vou alegrar de ter atopado unha advertencia así. Normalmente gustame tirar máis libros e non saber moito deles. De feito, o comentario de Jung ben primeiro, eu pasei todo. Porque non importa o que diga, eu quero ler o libro primeiro, despois xa, se tal, escoito o que di o señor ese. Pero ela, si, non se corta en decir iso. Pois nada, haberá que esperar a que alguén traduza como Deus manda, ou como a alquimia manda, ou como Lao Tse diga. Nitai, sí, pero aquí da contexto é importante, sí. Boas noites, Blanco Loureiro. Pois, a ver, alquimia taoísta feminina. A menstruación xoga un papel importante. No taoísmo os fluidos teñen un papel importante, máis que nada porque a idea é que, a ver, eu non controlo toda a linguaxe da alquimia feminina e toda a linguaxe do ki e todo iso, así que basicamente hai que preservar a enerxía vital e a enerxía vital tamén está contida nos fluidos e os fluidos son tanto as secrecións como o alento, así que o control do alento e o control das secrecións é moi importante. Ben? Entón, aí é donde entran prácticas como a non eyaculación durante o orgasmo para que o home preserve a súa enerxía vital, e veñen prácticas como a decapitación do dragón vermello, que é eliminar a menstruación para que a muller non perda a súa enerxía vital. Cousa que a min isto sempre me pareceu moi contradictorio coa natureza. Moito máis, sí, xa sei, moito máis que a de non ir a de preservar o seme. A min, o da menstruación pareceme un pouco insano de controlar. E, de feito, o taoísmo, que é algo que en Occidente temos como moi idealizado, moi romantizado, e efectivamente ten toda a súa parte filosófica de meditación nas montañas, do retiro, do entender os fluxos de respiración, corporais e tal, é como moi... Pero ten unha parte moi escura.
Eso, non me salía a palabra, retroexaculación. Fase menstrual de Blanco Loureiro. Non me salía a palabra retroexaculación, gracias, Tais. Ten unha parte moi chunga. E a parte chunga é, bueno, a parte que retirábanse a meditar nas montañas, en monasterios, en vida monacal conxunta, facían prácticas ascéticas extremas. Entre as prácticas ascéticas extremas estaban, por exemplo, só vivir de auga e pan, non inxerir cinco cereais que agora mesmo non me acordo exactamente cales eran todos, pero entre eles ao arroz, a avena. Eu sei que cando o lin dixen, que non lles quedaba moito cereal, non podían comer prácticamente nada, se quitas eses 5 cereais naquela época, non sei que comían. Bueno, prácticas extremas. Extremas a tal punto de que tamén se inxerían sustancias que supostamente axudaban a controlar o ki, a respiración, os fluidos e preservar a enerxía vital. Entre esas sustancias estaba o mercurio e o arsénico. Moita xente, moitos destes taoístas alcanzaron a iluminación e marcharon deste mundo apresuradamente por alcanzalo e tamén por inxerir moito mercurio. As cousas como son. Entonces, claro, témolo moi idealizado, pero despois, bueno, prácticas de ablución, porque habería que limpiar tamén os orificios corporais, todos, porque por aí tamén son núcleos donde o ki está a xirar. Entón, unha cousa moi interesante e é unha cousa que antes precisamente de entrar a directo vin que pode haber tamén referencias en textos hipocráticos e eu aquí xa me volvín loca. Digo, bueno, ahora xa estou facendo conexións así como os conspiranoicos. É hora de parar. Unha cousa moi interesante é que os taoístas consideran que o leite materno e a menstruación son a mesma sustancia. Cando a muller está aleitando é porque o fluxo menstrual subiu e converteuse en leite. E no momento en que deixa de leitar, o leite volve a baixar e convértese en fluxo menstrual. Así que parte da alquimia taoísta considera que hai un proceso, como lle chaman, de transmutación do vermello ao branco e do branco ao vermello. Unha cousa así. E tamén, por exemplo, consideraban que para facer que flúa esa enerxía, esta é unha práctica pura da meditación feminina, porque os homes non necesitan isto, pero as mulleres taoístas sí. Unha das prácticas en meditación é masaxear os peitos, porque aí, supostamente, detrás, como lle chaman, os balcóns de leite ou algo así, detrás dos pezóns donde se xera esa enerxía do leite, pois hai que movela e poñela en circulación e que todo se converta nun circuito cerrado, non? Esa é a idea. Entón, é como co aire. Ti collelo aire, baixa e o fluxo ten que volver a subir e ten que ser sempre un circuito cerrado. Entón, a idea é que os líquidos tamén fan o mesmo. E o leite e o menstruo para eles serían o mesmo, simplemente que cambia. A elevación dos fluidos, efectivamente. Entón, resolvín a miña dúbida co taoísmo feminino, pero abrín moitas outras dúbidas. Despois que é un pouco complicado perderse, é un pouco complicado non perderse, porque as partes do corpo teñen nomes moi poéticos. E as partes internas do corpo teñen moito nomes moi poéticos. Entonces, cando falan do campo de cinabrio, porque o que hai que facer no taoísmo, na alquimia interior, a idea é conseguir o ouro, non? Entón, partimos todos do campo de cinabrio. Cinabrio é un composto do mercurio.
xa vimos nos simbolicores, non? Entón sería transformar o mercurio en ouro, esa é a obra alquímica por excelencia. Entonces, no corpo temos 3 campos de cinabrio. Para comezar a obra alquímica, os homes creo que comezan dende abaixo, dende o campo de cinabrio inferior. As mulleres comezan dende o campo de cinabrio medio, dende os peitos. Dende os peitos. Son moi importantes para elas. En fin. Despois, hai unha parte dedicada tamén á muller menopáusica. Os taoístas parece que consideran que para iniciar a gran obra de transformación é mellor facelo dende a xuventude, pero se quere empezar a practicar na menopausia tamén. Para iso a muller primeiro ten que conseguir outra vez o dragón vermello e despois decapitalo. É doble traballo. Eu aí xa me pregunto, porque a ver, coas prácticas ascéticas que facían estas mulleres, coa cantidade de mierdas que tomaban, unha amenorrea era fácil tela. Non era por movelo aquí, dende logo, sería pola práctica alimenticia e de meditación estricta que levaban. Desde unha amenorrea podes conseguila e aí podes pensar que decapitache o dragón vermello e que xa estás na seguinte fase de transformación alquímica. Pero, cando xa eres unha muller menopáusica, ter que conseguir outra vez fluxo menstrual, eu iso xa non lle vexo explicación posible material. Aí xa me perdín, pero a teoría taoísta é esa. Deberías volver a ter o fluxo e despois decapitalo. Porque a idea é que o universo grande, o gran universo, é algo pechado. E nós somos a réplica a menor escala. Entón temos que ser algo pechado para conseguir esa eternidade universal. Ou isto é o que escribe ou como explica Catherine Despo neste libro. Pero iso é taoísmo ou qigong? É taoísmo. O qigong é unha práctica que poden facer os taoístas. E, de feito, hai moita mestura entre taoísmo, confucianismo e budismo, sendo que na antigüidade, por exemplo, aos budistas non lle caían nada ben os taoístas. De feito, coñécense as prácticas taoístas a través de escritos budistas que os criticaban, que tamén se hai que preguntar se os budistas non exaxerarían. No, que va, os budistas son seres de luz, como van exaxerar e mentir contra o inimigo? Neso non o vamos creer, verdade? Entonces, houbo lugares nos que se prohibiron os falansterios taoístas, o sea, pasou por varias fases, non sempre estivo ben visto. E se xa non tes ovarios como a mí, vas a cadar o dragón vermello. Non o sei, como se supón que é unha cousa de fluxos enerxéticos, pois igual sí, se les din que se pode. Que pode ser parte do taoísmo, etcétera, exacto. O qigong, estaba Thais explicando o qigong. O qigong é a ferramenta de evidencia que pode ser parte do taoísmo, etcétera, efectivamente. Entonces, non sei, teño por aquí, ao final, hai un capítulo de lista de prácticas. Conclusiones. E outra cousa difícil é que non atopas, é difícil atopar en internet esquemas bons onde che expliquen pois o paisaxe interior, que é así como se chama o esquema que teñen os taoístas de como sería o corpo por dentro cos fluxos enerxéticos e todo. Que pode ser parte... Ana, que di... Eu non sei se haberá máis lenda que outra cousa, como das tigresas aquelas.
Sí, a ver. É que os textos son tan crípticos que eu creo que nin os chineses hoxe en día son capaces de entender o que di ese texto, como para irnos flipando, non sabes? Encima en traduccións. Pero bueno, primeira etapa, xa vos la contei, decapitación do dragón vermello, prácticas da masaxe nos peitos, e que o gallá volo puidera explicar ben, dos fluxos de enerxía e tal, porque ten interés, o sea, decir, bueno, vaya movida se inventaron. Pero a verdade é que non chego aí, non chego de todo a entendelo. Entonces, hai varios tipos de masaxe, por exemplo, masaxe según o procedemento de fundición do corpo do yin supremo. Fundición do corpo do yin supremo é precisamente eh, tamén outra maneira de chamarlle decapitación do dragón vermello. Masaje según el canto sutil del origen del Dao. Outro que se chama a perla de Rocío. Parece que, por certo, que parece que esta perla de Rocío haina que conseguir neste proceso de transformación alquímica, pero hai taoístas que decían que as mulleres xa teñen esa perla no seu interior, como dadoras de vida non teñen que fabricala, xa a teñen. Son os homes no taoísmo masculino que sí teñen que facer a fabricación desta perla. Entón, coidado aí, coidado aí. Por certo que tamén había prácticas taoístas de espera, que di por aquí a Moura Bella. Eu coñecín algo das mulleres taoístas monxas normalmente e non falan desas cousas. Pois non sei, a ver se me inventou todo a Catherine despois e agora teño que queimar o libro e todo o que aprendín. Paréceme mal. Algo que teño que dicir, coidado con falar de Tantra, descubrín que os pedos e os pedes usan Soy Maestro Tantra como linguaxe para reconocerense en secreto. Que chungo iso. Sabes que Milei di que é mestre Tantra, non? Por onde iba? Que era que vos iba a contar eu? Perdínme coa perla alquímica. Perdínme. Bueno, en definitiva, que o libro está interesante, pero a ver se agora me vades dicir que se inventou todo esta señora, pues pareceme mal. A mi bibliografía ten un porrón. Bueno, por exemplo, ten por aquí recetas médicas que regulan o ciclo menstrual. Tamén dá por aquí información, o sea, cando cita algún texto taoísta ou texto que pode ser taoísta, pois sí que di que ao mellor se atoparon manuscritos nos 2000 aínda e que non se coñecen moito, que están aínda por estudiar, que se atoparon ao mellor fragmentos que veñen a reforzar outros que xa se coñecían e tal, porque o dos textos Tao con funcionismo e todo en China, xa sabes o rollo, non? E sabes que sempre me sorprendería, foi por iso que investiguei. O das tigresas non é tantra, ademais o tantra non é ese pseudo-tantra do texto de Occidente. Certo. Por aquí decía despois, é que donde marquei? Eu subrayei, non creo. Que unha das razóns polas que se prohibiu ou non era ben visto o taoísmo en certos lugares e porque había que ter coidado cos mestros do Tao, cos mestres taoístas, era porque hai unha práctica, por certo, facían prácticas en parella, prácticas sexuais en parella, na que
se intentan equilibrar a enerxía masculina e a feminina, facer esa preservación de fluidos, pero en conxunto, e elevarse en conxunto. Pero parece ser que hai un Tao escuro, unha práctica escura, na que o maestro taoísta, cando é moi bon, non só preserva os seus fluidos, a súa enerxía, senón que é capaz de absorber a enerxía do amante, como unha especie de vampirismo psíquico. Claro, esa xa é a parte chunga, chunga. Eu non dixen que a autora invente, cousas que di soame, pero a través de outros persoeiros. Xa o sei, estaba aí exaxerando, pois poñer un pouco de drama ao mundo. Está guai porque falache dos falacerios que había, das correntes, eu creo que é un libro bastante aclaratorio. Pena que non vos lo poido contar todo enteiro e completo. Contache aquí a vida de Sun Lan no Dual, o culto a Magu. E bueno, eu creo que ata aquí vos poido contar. Xa destripei a Jung sen lelo, vedes? Este libro xa merece a pena, só por meterte con Jung, por decir, a ver, señor, pouco de pouco de despois outra cousa, parece que tamén había prácticas de escritura en trance, non me acordo como lle chama ela aquí, eu é o que lle chamo escritura automática. En eses trances, e ese é un problema para a identificación dos textos e as autorías, neses trances, por exemplo, dise, pois, este texto é de fulanita, pero en realidade é a persoa que está a servir de medio que conectou con fulanita e é fulanita quen llo transmite, ¿no? Entón, é unha cousa así como moi... Porque creo que había un texto que era da Madre del Oeste ou a de... non, o Canto da Magna Vía. O Canto da Magna Vía, que sí que é un texto bastante coñecido, atribúeselle a Cao Guanyi, pero polo visto non é Cao Guanyi quen non escribiu, senón algunha das súas adeptas en anos posteriores dicindo que comunicaba con ela. Pues aí hai problemas. Está guai iso. Teño que marchar, mañá madrugo e preciso descantar. Vexo te escoito en diferido. Boa noite. Boas noites, Samoura Bella. Entonces, bueno, son prácticas que se dan casi en todos os tempos. Despois, claro, a xente quixo copiar. Cando entrou, imagino, agora estou elucubrando eu soa, Imagino que cando se coñeceron este tipo de textos e se empezou a poñer en moda non só o Oriente de Exipto, senón tamén o máis lonxano Oriente, cando se pon de moda a India, de moda, digo, como búsqueda espiritual do occidental, cando se ponen os ollos en Oriente, supoño que moitas destas prácticas despois tamén teñen que ver con certas prácticas que empezaron a facer os vanguardistas e os artistas xa cara a metade de século. Imagino que hai bastantes influencias aí, todas influencias confluindo nun fluxo enerxético taoísta que explicarían moitas cousas, pero bueno, non imos entrar a iso, porque non poido, porque non coñezo tan en profundidade. E despois iso que fala das dinastías é que é unha pasada. O culto a Magu, as correntes, as diferentes vías, a vía do amarillo e do vermello.
a muller como iniciadora, que isto tais sabe a que me estou a referir. Ao final todo ten o sesgo machista, outra cousa é que romanticemos ou que nos parezan máis feministas, pero todo pasa por, dun modo ou outro, usar á muller. Vale, pero tamén había mestras taoístas que facían iso cos seus adeptos, non só os señores. Sí que é verdade que, aínda que parece que no taoísmo a muller tivo un lugar moi preeminente, e é verdade que houbo mulleres taoístas moi importantes, houbo máis prevalencia do masculino. Pero en canto a prácticas, non parece haber moita distinción, subyugación dun xénero a outro. Non parece. Pero bueno. Entón, o que dixen antes de entrar a directo, que estaba revisando cousas, parece ser que hai textos hipocráticos onde tamén se di que a menstruación e o leite teñen relación. Eu eso teño que exploralo máis. Digo, pero que nós tamén non inventaron os taoístas? Ou copiámolo dali, ou quen tivo esta idea? Quen tivo esta idea? Que dúas cousas tan distintas alguén pense que poden ser iguais. Pero claro, se o pensas, o leite materno é un fluido donde hai enerxía vital, por así decilo, enerxía nutricia. Como non vai ser importante o leite, non? Xa temos, nós temos a Vía Láctea, o chorro de leite que sae disparado do peito de Hera, non? Pois o leite nutricio e o sangue, que tamén é un fluido onde reside o ki, a enerxía vital. Pois que neso podo entender que alguén dixera, pode ter parecido. Ahora, en canto a composición, cor, olor, textura, sabor. Sí, eso sí, ambos fluidos teñen enzimas e células nai. Que ao final de todo, cando na antigüidade se decía que na nosa sangue está contido a memoria de nosos pais, pois efectivamente, non? ADN, todo iso, cousas que a ciencia foi demostrando despois, ou que nós, ao coñecer agora, extrapolamos a frases no pasado que a mellor esas persoas non o pensaban así. Pero bueno, tamén pode ser que o intuíran, non sei. E bueno, creo que ata aquí o programa é todo o que tiña que decir. Pode decir o que quería decir ao principio, pero xa me pasou a euforia. Pero mira, vou aproveitar, necesito dicilo. Estou farta, estou fartísima da palabra bulo. Estou fartísima, pero fartísima. Porque estou farta. Xa está. No, bulo de información falsa. Estou farta por varias cousas. Certo é que hai xente maliciosa que inventa cousas. Certo é, e iso é bulo. Pero que non me parece que se lle poida chamar bulo é cando unha persoa dá unha información que el cría certa e ao final non é. Iso non é un bulo. Iso non é desinformación. É unha información que lamentablemente non foi certa. Non te censuro. Tú di o que queiras. Di o que queiras, Tais. Síntete a gusto.
Pero o peor é o periodismo de merda que temos neste país, que se atreve a criticar a información que pulula polas redes sociais e facer contido de merda en base á información que pulula polas redes sociais para chamarlle á maioría da xente putos ignorantes, porque iso é o que están a facer, cando o que tiñan que facer é, en vez de ter tertulianos opinólogos que non teñen nin puta idea de nada, chamar a todos os académicos ou amigos que teñan en universidades que si seipan do tema que hai que tratar, sentalos aí e falar e resolver todas as dúbidas que se ve que a xente ten en redes sociais. Sí, así é como se fai información, así é como se crea e así é como se lle frenan os pés aos que crean bulos ou os que, por desgracia, pasan unha información que non era de todo axeitada. Non sentándose a rir deles e a decir «Oi, son uns ignorantes e só queren bulos e desinformación». Pero ti non estás a ser mellor. Ti o único que estás é ocupando un sitio de poder donde podías crear un fluxo de información limpia e interesante, facer o teu puto traballo ben, e non o estás a facer porque eres tremendo vago que o único que faz é mirar as redes sociais todo o puto día e non che dan as neuronas para crear información como é debido. Sí, pasadelle isto ás televisións. Se eres periodista, penso que deberías verificar a info. Sí, pero eu entendo que verificar a info en certos momentos é moi difícil. Porque tamén é difícil verificar a info para un historiador. Que ás veces temos... Mira, hai citas de Plinio fantasmas que flipas. De alguén que citou algo mal un día, isto se repetiu e quedan esas citas fantasmas de libros antigos así. O sea, que non é cousa de agora, é un problema que se pode dar. E ti podes dar unha información mal sen querer, non axeitada. Vale, pois recúas. Xa está. E cal é o problema? Pero o problema é todos eses programas que fan unha hora de contido desmentindo bulos. Pero eles non se molestan en transmitir a información de maneira eficaz para que ninguén teña dúbidas e para que ninguén poida inventar máis cousas. Iso non o fan. Entonces, a responsabilidade é deles. Censurándote, pero que puxeches? A ver, espera. Deixádeme abrir o estudio de Twitch. Que está pasando? Twitch Studio. Panel de control, estudio de vídeo. Estudio no, gestor del stream. Non me sale o chat aquí. Ai, Dios mío, como podo ser tan torpe? Dixo Blanco Loureiro, puto vago que o único que faz é mirar as redes sociais. E totalmente yo. Pero eu tamén as miro. Como era daquel filósofo que decía que te fixeras 3 preguntas antes de decir algo. Xa, pero eu tamén as miro. Pero é que eu non levo non estou nun programa de televisión. Sabes que che quero dicir? E ti, que eres un mass media, estaste a rir do fluxo de información que circula polas redes de persoas random no canto de facer o teu puto traballo, sabes? Séntate a ler o BOE todos os días e fai un programa como se debe. E non me poñas de contertulio a quen vin eu de contertulio estes días? A Miró, a este. Que pero vamos a ver.
Por iso mel é o can a ter en conta. Home, para a maxia menstrual seguro. Mírame o Messenger que é máis doado. Vou falar claro. Iker Jiménez, Gisbert e Ángel Gaitán dixeron que había 700 cadáveres en Bonaire. Sen confirmalo, era para poñerse a medallita. Mira, sí, pero é que resulta que antes deles, houbo outro programa en televisión con un reporteiro que dixo que se encontraran cadáveres e ademais entrevistou a unha persoa que supostamente era testigo que estaba ali, que era un veciño de ali, e que dixo que sí, que efectivamente tiña que haber xente ali. O sea, Iker Jiménez, Rubén Gisbert e Ángel Gaitán probablemente non o inventaron, probablemente era unha información que lles chegou e probablemente confiaron na fonte. Como tantas outras veces confiaron e foilles ben. Entonces, ti podeste equivocar en números, podeste equivocar. Non vamos a entrar ao dos tickets, non vamos a entrar en detalles. Equivocarte podes, facer as cousas a mal podes, pero nun momento, nunha situación como a que se estivo a vivir esta semana, que todos os medios, non só señalen a Iker Jiménez, porque non só señalan a Iker, senón que se dedican a facer máis contido rindo das cousas que pululan pola internet que facendo o contido serio que deberían facer, porque non están contando onde están as Forzas Armadas en cada punto, en cada calle de Paiporta, porque non o contan. Porque iso poden non facer. Tes os periodistas ali desplegados. A xente está por internet dicindo aquí non hai ninguén. Queres demostrar que hai alguén? Vai aí, grábaos. Fai mapas donde están todos desplegados. É tan fácil como iso. É que vos lo fago eu. A ver, vou eu. Vou gañar para Madrid e fago vostede o puto programa. Pero non o fan. Prefiren facer contido ríndose e criticando a outros. E despois choramos todos porque non hai información de calidade. O Fricker o erro que cometeu porque lle deron espazo para falar da actualidade e levárono do mesmo modo que as cousas de misterio. Sí. O problema é que o tema do momento é todo o mundo quere ser parte do tema. Sabes por que non o fan? Porque as TVs están controladas polo poder. Eu xa non entro ás... Sí, hai control, vale, pero é que xa non entro a isto. Polo menos, sexamos todos conscientes e exixámoslle ás televisións que non fagan merda. Twitter pode ser unha merda, porque Twitter é como a Plaza do Sol un día cheo de xente, e cada un é do seu pai e da súa nai e da súa carreira, e cada un pois sabe do que sabe, pero todo o mundo pode e ten dereito a opinar e a preguntarse. E é máis, hai dereito a preguntarse, porque esta é outra cousa que me rebenta. Esta é outra cousa que me rebenta. É lóxico e é lexítimo que todo o mundo se pregunte por que non sube o número de falecementos. É lóxico e é lexítimo. É normal ter dúbidas e é normal que alguén que saiba poida sentarse diante de ti e cho explique. O que non é normal é que alguén se sente diante de ti, se ría sarcásticamente e diga: porque eres un ignorante. Iso é o que non é normal. E é o que está pasando. Estou a facer, non estou a facer un exemplo literal, vale? É un exemplo figurado, pero é o que está pasando. Entón, é lóxico e é lexítimo que a xente faga as preguntas máis disparatadas que se vos poidan ocorrer. E é lóxico e lexítimo que alguén dé unha resposta. E dé unha resposta seria, non tratándonos como pícaros pequenos. Vouvos ler polo chat. E o chiste está que outras canles que non levan desinformándonos partidariamente. Efectivamente,
Efectivamente, é que se te paras a mirar a en cantidade de información falsa que se deu, e resulta que a maioría non ven polo lado de Iker. O outro lado, a TV ten guerra aberta con influencers porque a xente nova pasa totalmente da TV. A xente nova e a xente vella, porque eu a televisión non a vexo. Vina esta semana, porque me deu por aí, porque eu as guerras informativas gústanme, sí, gústame ver as guerras informativas para poder sentarme e dicir: "Eu tiña razón". E unha pandemia dixen: "Coidadiño aí", porque se empezou a utilizar a palabra bulo por encima das nosas posibilidades, e dixen: "Coidado aí, que nos van maquillar moitas cousas como bulo e nos van contar medias verdades e todos nos vamos perder porque é moi fácil apuntar al bulo, bulo, bulo". Bueno, pois é o que temos agora. O sea, a min estas guerras informativas encántanme. Por desgracia, sabes, a desgracia que ocorreu é terrible. Ditais. E ver a siesta indignarse polo Bríguer e plan, que? Xa. Pero todos apuntan alí para que ti non mires alí, sabes? E alí hai moita máis mierda e moita máis desinformación, pero teñen un cabeza a quen apuntar e así todos siguen as miradas. Enténdote. Non podo evitar pensar nesta canción ao verte. Blanco Loureira como unha gramola humana, sempre ten unha canción. Pero é que é iso, é que eu creo que non se está a facer unha transmisión correcta, simple e directa da información. Entonces a xente ten moitas dúbidas e é normal que as teña. Entón, o que non é normal é ver a unha cantidade de expertos pola tele ríndose da xente que fai preguntas. Ríndose da xente que ten a inquedanza de dicir: "Pois por que non suben o número de falecidos?". Non, que raro. E que veña un señor Marlasca e diga: "Bueno, que non sabemos se os desaparecidos e os mortos son pola Dana". É plan de: "Señor, a ver, un punto concreto do país que a partir de X día ten un número concreto de falecidos por un evento con auga, vale que ao mellor alguén morreu por un infarto e non afogado, sabes? Pero un número aproximado pódese dar". Eu esa contestación que el deu, hai xente que o defendeu, que dixo: é normal, porque claro, porque non se sabe, porque ta". Non, non é normal. Non é normal cando ti podes decir: bueno, aproximadamente isto, tendo en conta que non sabemos se todos o tal. Cando podes levar unha lista aparte. Cando podes levar unha lista de desaparecidos que ás veces vanse públicas. Entonces, é normal que a xente se pregunte. Como non se vai preguntar? E cando e o peor é que a xente pregunta e o que obtén como unha resposta é como un cala neno, que non tes idade. Iso non se pode tolerar. Que non temos 5 anos. Que nos tratan como se tuéramos 5 anos. Si, teño esa tara polo da música. Perdón, paremos e miremos do que acaba de dicirme. Xa me se esqueceu. Isto vai moi rápido. Cando teñas dúbidas, Óscar Puente. Si, pois mira, Óscar Puente entendeuno ben. Fixo un tuit no que dixo: "Non é a miña competencia, pero a estas horas hai tantos falecidos confirmados, tantos desaparecidos confirmados, tanto non sei que, tanto non sei canto, tanto non sei canto". Mira, que fácil foi. Que despois a xente poderase seguir preguntando como é que a lista se reduciu tanto, ou como é que a lista non aumenta, ou como que podeste preguntar todo. Pero Óscar Puente entendeuno.
Parece increíble. Ese señor que nos caía mal. Hai 2 ou 3 semanas que dicía, buah, que contestacións dá este home. Está nos caendo ben, porque entendeu o que tiña que facer comunicativamente. Está a facer ben. Xa está. Despois será o que seña, pero a comunicación fixo moi ben. Eso era o que tiña que dicir. Mira, xa, é que me rebenta. É que me rebenta por todos os lados, porque eu a min é que me rebenta. Que eu a min hai uns cantos anos quixen dedicarme máis activamente a ser proactiva coa sociedade, pa correllito político e tal, e andaba eu mirando con quen ir do brazo, pero alí a donde eu miraba, por facer preguntas ou por dicir: "Va, pero isto así exactamente así non é, non me casa moito e tal", me chamaronme facha. Bueno, eu dixen: "Bah, pois este non é o meu lugar, eu sei que cos fachas tampouco, non pasa nada, voume pa a miña casa". Pero non pasa nada, porque é que agora o 85% da población española somos todos fachas. Entonces, nada, benvidos, levo eu aquí xa 7, 8 anos no pertencendo a este grupo de marxinados. Sodes todos benvidos, moitas gracias. Ao final, eu sabía que isto iba a pasar e que íbamos a acabar sendo todos fachas. Sí, xa está. Pero non era o veciño José, era o Óscar Puente. Highway to hell. Non fagas un Ángel Gaitán que me piro. Sabes que me pasou a min con iso hai días? Que che pasou? É verdad, que che chamaron? Que non me acordo, que foi o que che chamaron? Ai, si, xa me acordo, xa me acordo. Dana, é que mira que nivel tais, que nivel. Non vou facer un Ángel Gaitán, pero tristemente, o outro día cando o fixo, casi me vexo reflexada, porque digo: "Joder, que eu non son, a ver, que eu non son nacionalista, centralista española, nin de banderitas, nin desas cousas, pero tendo en cuenta que ahora mismo todo o mundo é facha, pois dixen, pois me identifico, sabes?". Mira, Gaitán fixo cousas peores ca iso. O sea, Gaitán, mira, a min non me acola. Eu sempre dixen que hai que temer á xente que vai de bondadosa, de caritativa e abandeirada. Gaitán deume mala espiña, fixo moitísimo, mobilizou moitísimo. Eu non hai que criticar porque se puxo a axudar, pero detrás da súa axuda hai cousas ocultas, sospeito. Tamén che digo, a comunicación que fixo en redes, meu pobre, meu pobre. Pedir likes para decidir a donde levar os víveres, facer un tutorial, é que fixo un tutorial de como facer que un tuit sexa racista cando querías facer un tuit antirracista. Mira, de todo, non me menciones ao Gaitán. Non o no. Dame unha mala espiña que no, es que no puedo con él, y ahora está todo hecho de que nas primeiras horas non estaba nada politizado. Sí que estaba, sí que estaba. O que pasa é que despois empezaron a darse hostias como panes, é diferente, pero politizado estaba. Pero non eres Gaitán, esa che caía mal, ti xa o tiras enfilado. Si é que mi madriña, ese tipo vai blanquear máis capital. Son Ángel, pero son Gaitán. Como que que? Por que dices que, Tais? Esa é outra cousa, aparte dos bulos. É que eu vou quedar de negacionista, pero total, como xa me chamaron facha, pois que máis vai pasar?
Que ahora me chamen trampista e negacionista. Probablemente. Pero é que vos decatádesvos de que houve un momento no que se repetía cambio climático cada 3 minutos. Era en plan de, vamos a ver, este fenómeno pasa en Levante todos os putos anos. Vale, hai cambio climático, entonces ao mellor se volven máis virulentos ou máis frecuentes. Pero esta manía de chamarlle cambio climático, de falar do cambio climático cada 3 minutos, por que non falamos da sobreurbanización das cuencas dos barrancos? Por que non falamos da sobreurbanización de Valencia? Por que non falamos de que non son os máis ricos deste país os que tenen casa alí, senón os máis pobres? Por que non falamos diso? Por que non falamos de que se deforestas e se urbanizas, esa auga xa non a chupa o chan, entonces hai que canalizala e vas canalizala ao barranco e polo visto despois o barranco vai ter máis caudal do que se pensaba ao principio porque efectivamente todas as augas que xa non se drenan polo chan teñen que ir a el, por exemplo, barranco ou río ou onque sexa. Por que non falamos diso? Ai, é que non se pode falar diso, non vai a ser que volvamos a destapar mierdas de corrupción urbanística. A noite que pasou? Bueno, estaba politizado, pero tú aínda non o sabías. Ou sexa, a madrugada estiven das 2 ás 5 vendo o directo de Gisbert e Iker. Neses momentos non estaba politizado. E ao día seguinte tampouco. Pois es iluso ou tonto, sempre con respecto. Serían para as dúas cousas. Non estaba politizado aínda moito de cara ao público, pero dígoche eu que estaban fervendo os teléfonos das consellerías e todo o mundo botándose culpas uns aos outros que flipas. E tamén me chama moita atención isto que di que esta virada ou recuada de Mazón. Mazón ten que dimitir despois disto, pero primeiro como que estaba como afín co goberno e despois de que lle tiraron o barro empezou a cargarlle merda ao goberno. Entón non sei se é que Mazón pretendía que o goberno si que lles axudara e estaballe facendo a cova ou que pasou aí, pero houbo un xiro importante. Ou dixo aquí está a miña brecha, que lle carguen todo a Sánchez e así é o libro. Tamén pode ser. Pero non me ole a iso. A min óleme a que lle estivo facendo a cova porque había algo que tapar aí ou algo que tiñan falado ou hai algo. Cando viu xa os ánimos de todo, dixo, mira, eu piro porque e aí te quedas, Sánchez. Eu sentino así, pero seguramente non ten nada de sentido o que acabo de dicir. Deuses da mentira e falacias están dicindo que gracias a Branco non. Sí, xa sei que o cambio climático existe de forma natural e que o aceleramos, pero dadesvos conta de que utilizan unha linguaxe de emerxencia climática e todo é polo cambio climático, sabes o que quero dicir? Todo é cambio climático. To Mala colleita de castañas, cambio climático. Mancharos os tomates, cambio climático. Todo é cambio climático. E hai que ter coidado con iso, porque polo ben do cambio climático vannos meter moitas mierdas, sabes? Se vámonos de catar non os aniños, que non son negacionista, nin son antipolíticas verdes, pero hai que facelas con xeito, que ás veces parece que van como pitas sen cabeza aprobando cousas porque sí. Non sei, mira, hai cousas que son moi fáciles, boas planificacións urbanísticas, iso para empezar, pero ninguén a fai, porque apela e apela.
Entonces, que con que cara me ves a min decir que o meu coche de 30 anos teño que cambialo por un eléctrico? Sabes? Fai o teu puto traballo ben primeiro. O sea, en fin. Vamos pechar o directo que xa cheguei a un nivel de facha moi elevado e non quero superalo esta noite. Teño que reservarme para o próximo directo. Bueno, porque eso que dicen é polo Plan Sur, parece ser, que foi cando moi antiecolóxicamente reconduciron o río Turia e reencauzárono. Pero parece ser tamén que eses reencauces fanse moi en liña recta e fai que a auga baixe moito máis rápido e que non sei que e non sei cuánto e tal. Porque o Turia non desbordou, só desbordaron os barrancos. Parece ser. Eu non son enxeñeira, nin sei de augas nin nada, pero parece ser que dicían iso, que o Turia ven, que o Plan Sur, o plan ese ven, que salvou o centro de Valencia. Si, no, un mosquito e unha velaíña. Estou enfocada no ser que pulula voluntariamente. Apareceu do principio ao final. A ver, neste país houbo que facer obras, sabes? Non quedamos estancados a principios do século XX, vale? Entonces, nos 60, nos 70, nos 80, fixéronse obras públicas. Unha delas foi o reencauce do Turia, vale? E iso está ben feito, ou non? Fíxose porque no 50 e algo desbordou o Turia. Valencia xa desbordou unha vez, entón foi cando fixeron o reencauce. O sea, as cousas fanse. Desgraciadamente, pois, bueno, hailla que agradecer a quen a fixo naquel momento. Se a fixera outro, pois tocaría a outra, haberíalle que agradecer a outro. Sabes? Démoslle o tempo por se quer dicir algo no 56, é verdad. Pois eso. Pero bueno, tanto como decir, oh, menos mal, salvador do mundo, como decía unha señora que saliu na televisión, que decía, yo quería que volviera. E decía yo periodista, hombre, yo prefiero una democracia, decía ela. Sí, yo también, pero con eso. Hai que rirse. Pero bueno, pero eso, é que me fastidian os bulos e o cambio climático, porque con eso xa tapan todo. Quítanse de encima a necesidade de transmitir a información como se debe, rinse do de enfrente e calanlle a boca e de paso enchen programa. É que, Dios mío, que despropósito. O que había é que non facelo, sabendo que habería terreos que non fosen estructurables. Xa. Pero a ver, hai polo visto documentación antiga, século XVIII, XIX, donde se fala de que eses barrancos xa desbordaban e que xa tenen levado vidas por diante e que xa había casas allí. Pasa que despois se te pos a medrar urbanísticamente ao tolo, pois claro, pasa o que pasa.
Chámanlle dictadura Sánchez Pérez de Peña. Sí, bueno, esas guerras non se poden gañar. Están así, viven nesa ilusión e xa está, que lle vas facer? Tes que gañar as guerras ou non perdelas en cada momento, quero dicir, facendo ben a túa xestión e xa está. Así non te poden criticar. Ou non gobernando solo a través de decretos leis. Que de todas maneiras, é que volvímonos un pouco exaxerados, é como cando se fala de violencia política, a violencia política que hai en España porque fulanito insultou a non sei quen. Chico, pois se chegas a vivir a principios do século XX que se metían puñaladas cando se vían entre as rúas de Madrid, así, con nocturnidade e alevosía, iso sí que era violencia política, joder. Sí, no día a día, é como se ganan as batallas dicindo: "Ves, eu nesto, ves, fixen isto, xestioneino ben e tal", e aí é cando é como ganas esa batalla, non podes ganala de outra maneira. E o que temos que facer é mirar por nós e deixar de facer caso a estas caralladas. Vou comprar unhas vacas e vivir do campo. Ata que non che deixen vivir do campo. Ata que non che deixen vivir do campo. Que non ninguén se lembra, pero houbo unha proposta unha vez no Parlamento Europeo para gravar as hortas de consumo persoal. Que iso xa foi, e e e que non veñan a prohibirche a cociña de leña, porque queimar carbono é malo para o medio ambiente. Un día, eu eso creo que un día vai pasar. Dentro de 3 anos, poñemos 3 anos, poñemos 5. A alguén se lle ocurrirá a marabillosa idea de que as cociñas de leña e as caldeiras de combustión afuera. E vannos joder, e non imos poder facer nada. Pero entendemos a evolucionar. Eu para as galiñas de miña nai tuvemos que dalas de alta. Si, rexistrar as galiñas, que xa empezaron por aí. Pero nos queda Portugal. Como que pasa coas galiñas? As galiñas tes que ter rexistradas tais, e se non estás rexistradas, non che venden o penso, por exemplo. En fin, imos pechar directo que levo aquí 2 horas. Creo que estuvo interesante. Un pouco divagante aí no do taoísmo, pero estuvo guai. Despois boteille unha bronca aos periodistas, tamén estuvo guai. E despois quedei como unha facha marcando un Ángel Gaitán. Que iso xa non estivo tan guai, pero bueno, por alimentar a miña fama, non pasa nada. En fin, vou meter a musiquiña de saída, vale? Moitas gracias por estar, vémonos no próximo directo. Igual me tomo un descansiño de directos para preparar os simbolicores, non o sei, pero bueno, infórmovos polas redes sociais, débovos cousas no blog, xa o sei, estou niso. Nada, iso, moitas gracias por estar.